algunha vez vos sentistes violentadas, violentados polo de é o normal? Ou esti que és moi complicada? Porque eu sí. E cando a normalidade me comezou a superar e me sentín realmente agredida en vínculos concretos, dei ese salto máximo a... Espera, isto teño que revisalo eu para min. Ese salto a ser libre, ou tentar selo. Tema de apegos inseguros, que viña falando eu. Tanta información, a normalidade, a forma na que se normaliza ese problema supostamente teu, que serás ansiosa, que terás ti un apego inseguro, é un síntoma social, non é o teu problema, non é o teu apego. É un problema de todas as persoas. É un problema que temos que colocar aí como cultural ou social, que era o que eu viña buscando nos mecanismos de evasión, porque xa conecta moi ben con esa idea de apego evitativo, que se supón que é o que máis dano fai. Mais hai un discurso social de que podemos adaptarnos a iso, non? Dicía eu onte, os 3 mecanismos de evasión que describe Fromm en El miedo a la libertad: autoritarismo, destructividade e esa autoanulación. No autoritarismo e a destructividade poderíamos vela, ou eu decido velos xuntos, porque ao fin ese autoritarismo exercido sobre outra persoa xa nos conecta coa destructividade. Poderíamos dicir que o individuo sae de ser crianza e hai que madurar, e ese é o punto onde temos que camiñar cara á liberdade. Desde ese punto psíquico, psicolóxico, que nos diría Fromm, cambiamos aqueles vínculos primarios, a túa familia, por vínculos secundarios. Isto tampouco non é nada máis aló que, por exemplo, a neurociencia cando estuda a adolescencia, non? É como na adolescencia comeza a importar máis o grupo, sí? Ca o que diga a túa nai teu pai, este tipo de cousas. Non é nada que non saibamos. Aí poderíamos camiñar cara a esa liberdade san, ou non enfrontar ese medo e decidir non ser libres. Mais isto non pertence á necesidade humana. O ser humano quere ser libre. Autoritarismo, sí? O tentar impoñerte destructividade. Aquí, nestoutros vínculos secundarios, comezarían, aquí Fromm falaríanos de masoquismo e sadismo, que nos conecta tamén co que Bourdieu diría a dinámica ama-escrava, porque ao final é o que eu digo, todos falan do mesmo, cada un desde o seu campo e desde a súa visión. E aquí eu diría que nos apegos, se ese apego evitativo é o que máis dano fai, sería sadismo, ese sadismo, e dentro da destructividade falaríamos dunha persoa que aquele obxecto de deseo quere destruílo. E que ademais ten unha dinámica autodestructiva tamén. Autodestructiva no sentido que boicotea os vínculos, isto temos 1000 reels hoxe, e daquela pois victimízase tamén un pouco, sí, todo me sae mal,
E logo estaría aquel apego ansioso, que sería a persoa que Fromm nos diría que é máis sumisa, masoquista, logo. Sería a escrava. Nos dous casos hai dependencia, iso tamén o describe Fromm, no medo á liberdade. Incluso aquela persoa máis autoritaria, máis destructiva, depende daquele obxecto que quere destruir. Pois cando o obxecto desaparece, a persoa atopa ese vacío de non poder facer normal e ter a narrativa de que o que fai está ben, está correcto, porque é así. Estas dinámicas, máis aló do individuo, teríamos que velas en sociedade, hai que normalizalas. Isto tamén na microfísica do poder está perfectamente descrito, non? O grupo ten que abrazalas e daquela apoiámonos no normal. E aquí teríamos persoas sádicas que racionalizan, que tamén o describe Fromm, todo isto hai que racionalizalo, é o normal, é que a min danaronme daquela eu, dentro de min, xustifico que dano. É que eu non dano porque sexa unha mala persoa, eu o que me pasa é que xa me defendo de antes. E toda a teoría dos apegos describe tamén estas dinámicas. Poderíamos falar que sí, existían eses apegos e que estarían aí, habería persoas que con el menos marcado o superarían, e eu vería hoxe a normalización dos apegos inseguros como un problema que é, en realidade, un síntoma dunha sociedade enferma. Unha sociedade enferma, o Byung-Chul Han, falaríanos que estamos na era da enfermidade mental. Pasamos virus, bacterias, e iso solucionouse, por exemplo, desde a medicina, e hoxe estaríamos na era da enfermidade mental. O que os apegos evitativos, ansiosos, eses apegos inseguros, estén tan normalizados e sexa como tan masivo, poderíamos dicir que é un pouco un andazo, non? Que é un síntoma dunha enfermidade, dunha sociedade que ten esa enfermidade mental. E logo vemos, claro, como o individualismo nos leva a que son eu que teño ansiedade, son eu que teño depresión, son eu que teño un problema de apego, son eu que non me adapto, e loitamos por nos adaptar con todas estas dinámicas. E aí entra esa autoanulación. Eu vou anulando a miña personalidade, non camiño cara a esa liberdade onde eu podo, que tamén o describe Fromm, digamos que expresar toda a miña capacidade sensitiva, emocional, intelectual no sentido de eu podo cuestionar e pensar en por min. E isto conecta moi ben coa idea dos totalitarismos. E Fromm falaría disto e logo falaríanos da psicoloxía do nazismo. De como todas estas cousas máis individuais provocan que, por exemplo, que poidamos acabar abrazando un réxime totalitario. E isto é unha realidade. Isto tamén Arendt, que estou tamén léndoa, falaría da banalidade do mal. Falaría de que as persoas sen unha maldade intrínseca, por non cuestionar, por esa normalización, exercen o mal, sí? E son destructivas, porque están facendo o que hai que facer. E aí é onde eu vou, por exemplo, como a min me violenta, ou nun momento dado, sabes, dixe que tanta cousa de ser normal a min faime mal, me violenta é que eu son así, é que todo o mundo fai así. Pois eu son así e vaime ben. Sabes, como
É que o problema telo ti. E iso faiche mal. E iso é a banalidade do mal. Como se banaliza, por exemplo, que te relaciones cunha persoa que estes coach, psicólogas, etc., che están dicindo que che fai mal, están che dando estrategias para vivir en vínculos que che fan mal, para poder manexar iso. E é unha especie de réxime totalitario dos afectos, da emoción. O sistema somos todas as persoas facendo o normal.